a última moda. Hainas por terra, por mar e por aire. Falamos das festas do gender reveal. Gender reveal? Eso é que idioma é? Pois é inglés, pero referímonos ás festas nas que se revela o xénero do bebé á familia e a chegados dos futuros pais e nais. A moda empezou en Estados Unidos, pero grazas ás redes sociais conseguiu cruzar o océano. E ollo porque hai nas discretiñas, pero o que se leva é tirar a casa pola ventá. Que se avións, que se fogos de artificio, canto máis espectacular mellor. Pero, estáse nos indo das mans? O vexo un pouco desproporcionado todo. Se para descubrir o sexo do bebé contratan unha avioneta, imagínate cando se casa o neno ou a nena, non? O da festa de revelación do bebé, unha atrapallada para subir ás redes sociales e... Non sei, eu non fun a ningunha, pero tampouco penso ir. É que agora celébrase todo. Hai tanta crise e celebramos todo. Queda claro que non son para todos os gustos, pero para moitos é unha excusa máis para celebrar unha boa nova. E tamén para deixar voar a imaginación. Había un mural onde ti poñías unha pegatina se creías que neno azul e se creías que nena rosa. Collemos a pintura azul, eles taparon os ollos e escribimos no lienzo o seu nombre. E malia que non todo o mundo este disposto a este tipo de eventos... Isto de gastar cartos por gastar non vai comigo, Mellor é facer unha churrascada cos amigos e se vai tarta con coloriños, pois tamén. O importante é celebrar unha nova vida rodeados da mellor compañía, os nosos. Bueno, aquí estarán vostedes na casa, nos aquí tamén dicindo, pero isto como vai? Como funciona unha festa destas? Nos lo vai aclarar Rocío Padín. Contanos que estamos expectantes por saber. Si así é, mirade todo o que temos aquí preparado e moito ollo porque ao final desta conexión coñeceremos o sexo do bebé que están esperando Diego e Laura. Moi bo día. Bos días. Bos días. A ver, como estades, papás? Nerviosos. Bastante nerviosos, sí. É a primeira vez que ides así a un gender reveal destes, unha festa de revelación do sexo do bebé? No, a verdade que no noso entorno está bastante de moda. Sí, están nese momento. Claro, está de na edad, polo que sea está de na edad, e vos tedes preferencia porque sea neno ou nena? Eu quero que sea nena. É un neno. Ui, hai discrepancias. Bueno, di miña abuela o que é importante é que veña sonciño, non? Vamos lo deixar por aí porque eu vexo que están un pouquiño nerviosos, papás primerizos. Temos aquí a Eugenia. Moi bo día, Eugenia. Buenos días, Rocío. A ver, encargada mestra de ceremonias de organizar Así todo es. isto, canto tempo levas organizando ti este tipo de Mira, festas? desde el 2017 con cosas pequeñas, pero es verdad que estos 2 últimos años con las redes sociales y todo lo demás ha habido mucho más auge. La gente quiere celebrar, quiere demostrar, quiere celebrar con sus amigos y esta es una fiesta muy emotiva. Hombre, aos gallegos non nos fai falta unha excusa para poder montar unha boa festa. Canto nos pode valer unha festa así destas? Mira, hay para todos los precios y todos los bolsillos. Desde esta caja, que puede ser desde 60, 80 euros. Aquí hai uns globiños, Sí. vale? Cando abrimos a caixa salen os globos, Sí. e azul nenos e a rosa nenos. Exactamente. O cambian el amarillo y el verde, pero tienen que decir lo que es que corresponde a cada sexo. Y después está el globo de explotar también. Pero después podemos ir a este tipo de fotocall que ya es por módulo, pues puedes hacer algo de 300, 600, 800, 1200, algo mucho más grande, con más guirnaldas, con números con letras luminosas, todo lo que quiera papi y la mami gastar. O sea, que podemos decir que unha horquilla entre os Sí. 60 euros e os casi 4000, non? O más. O E o sea, perfil sempre é a xente xoven, non? Sí, sí, de sobre unos 30, 40 años, o sea, un promedio de 30. Pois como aquí, como Diego e Laura, por vexo emocionadísimos, mirad o que temos aquí. Temos a caixinha da que van a salir globos. Papá, ti que tes aí na man? Una bola para darlle unha patada e o que salga. Aquí recordamos que eran futboleros. E isto que é, Eugenia? Este es un extintor con polvos, igual que la pelota que lleva polvo Holly, ¿vale? Perfecto, o sea que aí vai a sair El polvo. color. Vamos a pedir que vayamos tomando posicións, Eugenia. Moitísimas grazas por atendernos, lévate mai os polvos. Mamá, ti colócate mai ca caixa, vou sair de escena, compañeiros, porque chega un momento crucial, hai que salgo. A de 3, sabemos se é nena ou nena. 3, 2, 1, vamos alá! Neno! Que sale neno, gañou o papá! Que emoción, compañeiros! Quedamos aquí nesta festa de revelación